conforme a convocatoria damos comezo a... Pues nada, boas tardes. Sendo as 20:30 horas damos comezo ao ordenatorio deste pleno de carácter extraordinario. Pasamos ao primeiro punto da orden do día, que é a ratificación da urxencia da convocatoria desta sesión plenaria. Non sei se o secretario quere comentar alguma cousa por os temas de convocatoria. Nada, simplemente disculpar por el retraso de la revisión de la documentación, pero tuvimos un problema con la aplicación con TED que empezó a usar LibreOffice. Nos trabajamos con Word y bloqueóse todo. É unha situación que non se volverá a repetir. Por a miña parte, as miñas disculpas. Moi ben, por moitas gracias. Pasamos, por lo tanto, a ratificación da urxencia da convocatoria da sesión plenaria. Votamos a urxencia, salvo que teñan algo que decir os membros dos portavoces correspondentes. Están acalados os portavoz de veciños. Señor Iris. Con respecto a este punto, boas tardes a todos e a todas, quixéramos dicir que a nosa forma de ver non é unha sesión urxente, ou non teria que ser así, porque realmente as eleccións, digamos, faise por as causas fundamentais, que son as eleccións do 23 de xullo, e, por outro lado, faise con respecto ao pleno de organización. O pleno de organización podese facer nos 30 días posteriores á toma de posesión, é dicir, ata o 17 de xullo. E as eleccións podese facer pleno hasta o 29. Por tanto, poderíase convocar un pleno ordinario, un pleno extraordinario, pero non como urxente. Por tanto, o noso grupo, neste senso, vai a absterse. En canto ao envío da documentación, por respecto a este primeiro punto, a convocatoria da sesión plenaria, tivemos coñecemento dela íntegra hoxe, ás 8 horas. Non dispoñemos da ratificación hasta as 14:07 horas de hoxe. Entón, bueno, simplemente era puntualizar estes temas. Moi ben, pois a aprobación secretaria tratarase de que isto non suceda, debido a distintos medios que ben explicou. A miña parte nada máis, non sei se queren añadir algo portavoz do Grupo Popular. Boas tardes, por parte do Grupo do Partido Popular non temos nada que añadir neste. Moi ben, pois entón procedemos á votación deste punto número 1 do orden do día. Ángel, hasta o seguinte punto non podes votar porque non tomaches posesión. Moi ben, pois votamos, por lo tanto, a ratificación da urxencia. Votos a favor? Abstencións? Moi ben, pois pasamos ao punto número 2 do orden do día, que precisamente é a toma de posesión da nova concelleira electa Ángela Santas Marinas Lorenzo, para o que lle paso a palabra ao señor secretario para que formalice a toma de posesión da concelleira Ángela Santas Marinas. Bueno, a concelleira presentou a declaración de dereitos, intereses e compatibilidades e temos a súa credencial. Foi proclamada concelleira electa por a Xunta Electoral. Entón, o único que procede nestes momentos é que tome posesión do cargo mediante xuramento ou promesa. Digo, a fórmula de que dice xurar ou prometer, parécese. Xura pola súa conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade al rei, gardando e facendo gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Todos os efectos é concelleira. Moi ben, pois parabéns a Xela por incorporarte de novo a esta corporación. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 3. Punto número 3 do orden do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior, número 3. Non sei se teñen algo que engadir os portavoces dos grupos municipais. Se nada que engadir, pois sí. Moi ben, pois ten a palabra o señor Iris. Neste terceiro punto, que é a acta do 17 de xunio, hai dous erros
un erro no meu caso é que o código postal é o 15881, que falla unha e que falta unha. No tocante aos discursos, o primeiro discurso fixo o alcalde, despois foi o meu, ainda que na acta consta como que está feito o primeiro discurso e despois o alcalde. Só é iso. Se queres... Foi unha gentileza que se demos para poder pechar. Foi un honor que poder pechar. Non sei se o portavoz do Grupo Popular ten algo que añadir este punto. Por la cosa, non nos falta nada que añadir a acta da sesión anterior. Bueno, pues votamos por lo tanto o punto número 3 a acta da sesión anterior, votos a favor, correxindo efectivamente esas dúas anotacións do señor Iris. Muy ben, pues pasamos ao punto número 4, seguindo o día. Punto número 4 é a organización e funcionamento da Corporación Municipal 2023-2027, constitución dos grupos políticos municipais e designación dos seus voceiros. Como se pode ler na resolución, pois é unha proposta de acordo que acabou da lectura, creo que é suficiente xa para que quede claro este punto. O punto primeiro da proposta de acordo é que o primeiro Concello de Boqueixón toma coñecemento da constitución do grupo municipal, os seus integrantes e portavoces que se indican. O grupo municipal do Partido Popular do Concello de Boqueixón estará integrado por Ovidio Redotado, Gonzalo Redondo Breno, Manuel Fernando Muñín, portavoz suplente, Ángela Conde Lleis, Sonia Suárez Casal, José Manuel Iglesias Gómez, portavoz do grupo municipal, e Diego Estorautasonde e José Luis Mareque Simón. Por parte do grupo do Partido de Veciños de Boqueixón, que recibimos aquí unha carta que ponte aclarada, está conformada por Iván Iris Castro, portavoz, Ángela Sánchez Moreno Lorenzo, portavoz suplente, e Marta da Silva Torres. Pois o segundo notificar este acordo aos portavoces dos grupos municipais con indicación de que este acordo resolución ponlle fin á vía administrativa contra ela poderá interpoñer un recurso potestativo de reposición ante a alcaldía xunto ao goberno local para a corporación por plazo de un mes contado desde o día siguiente da súa notificación, segundo dispón o artigo 123 da lei 39/2015 de 1 de octubre do procedimento administrativo común das administracións públicas e o artigo 52.1 da lei 7/1985 do reguladora das bases do réxime local. Tamén poderá interpoñer contra esta resolución acordo recurso contencioso administrativo perante o xulgado do contencioso administrativo no plazo de 2 meses contados desde o día seguinte da súa notificación, segundo dispón o artigo 46.1 da lei 29/1998 do 7 de xullo regulador da xurisdicción contencioso administrativo. Por tanto, Diego, non sei se os portavoces están algo que aportar neste punto. Está na palabra o señor Iris. Ben, neste punto, aparte do erro, é dicir, non estamos constituídos ainda como partido como tal, senón que somos agrupación de electores ainda. Vale, perdón. Estamos neses trámites, pero ainda non somos como partido. Entón, Si vais a convertir en partido? teóricamente sí, pero temos que decidir entre todos. Non lo comunicado e se cambios a isto, vale. Un meio. Ben, aparte disso, creo que hai un punto que digamos que se corre, é dicir, número 2, número 3 pasa do 2 ao 4, que era así. É dicir, que punto 3, 4, 5 está posto como 4, 5, 6. Sí, vale. Simplemente neste punto quixéramos solicitar que se nos concedese alguna sede ou algún local, se non pode ser aquí, pois en algún outro sitio de titularidade no noso concello, porque non temos sede. Entón, quixéramos solicitar iso, vámonos solicitando desde fai moito tempo, e aparte de iso unha sede con un mobiliario mínimo e un buzón para que a xente poida mandar as súas cartas e poida falar con nós. Coas correccións esas creo que nada máis neste senso. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal Popular, José Manuel. Pois, por parte do Grupo do Partido Popular, nada que añadir as puntualizacións que xa se fixeron neste punto. Bueno, moitas gracias. Por respecto á petición, estudarás ou debatiremos con máis detalle.
no momento que sexa oportuno. Votamos o punto número 4, votos a favor deste punto. Apróbase, por lo tanto, por unanimidade de todos os membros da Corporación Municipal. Pasamos ao punto número 5 da orden do día, que é a organización e funcionamento da Corporación Municipal 2023-2027, dereitos económicos das persoas integrantes da Corporación Municipal. Como todos os membros teñen xa a documentación, vou xa pasar directamente ao punto número 4, indemnización a favor dos integrantes da Corporación Municipal. Regulase nas bases na base 44 da base de execución do orzamento municipal. Os membros da Corporación se dedicación parcial ou exclusiva percibirán unha indemnización de 47,50 euros en caso de xornada completa ou 50% en caso de media xornada polos custos que se lles causa por xornadas de traballo fora da asistencia aos órganos colexiados dos que formen parte. Gastos de locomoción que se producen como consecuencia de desplazamentos vou pasar directamente a proposta de acordo porque isto repítese despois na proposta de acordo. A proposta de acordo trátase de establecer os seguintes tipos de dedicación exclusiva: a alcaldía coa retribución total de 46.008 céntimos, o concelleiro delegado da Concellería de Servicios Públicos e Obras Públicas retribucións totais de 35.000 euros, o concelleiro delegado da Concellería de Facenda, Servicios Xerais, Mantenente e Limpieza tamén a retribución total de 35.000 euros. Segundo, as indemnizacións a favor dos integrantes da Corporación Municipal serán os establecidos na base 44 da base de execución do orzamento municipal. É dicir, que os membros da Corporación sin dedicación parcial ou exclusiva percibirán unha indemnización de 47,50 euros en caso de xornada completa e o 50% en caso de media xornada polos custes que lles causa por xornada de traballo fora da asistencia aos órganos colexiados dos que forman parte. Os gastos de locomoción que se produzcan como consecuencia de desplazamentos por comisións de servizo ou xestións oficiais dispostas pola Corporación, polo seu presidente ou polos órganos correspondentes serán avalados por presentación dos correspondentes justificantes no caso de utilización de vehículo propio. Aplicaránse as indemnizacións que sexan de aplicación ás administracións públicas. As indemnizacións por asistencia a sesións de órganos colexiados serán as sesións plenarias, un total de 120 euros para cada membro da Corporación, as sesións de Xunta de Goberno tamén 120 euros, as reunións das comisións informativas 120 euros e a reunión da mesa de contratación 120 euros. Cando coincida no mesmo día unha sesión dos órganos colexiados descritos, terán dereito a percibir unha sola asistencia, como no caso do día de hoxe. Punto terceiro, notificar este acordo aos voceiros dos diferentes grupos políticos municipais e a todos os concelleiros, facendo constar aos membros da Corporación designados para desenvolver o cargo que se lles recoñece a dedicación exclusiva, que terá que aceptarse no prazo de 3 días desde a súa notificación. Como habéis leído, sobre todo a proposta de resolución de acordo, tamén para o portavoz do grupo de vecinos de Boqueixón, señor Iván Iris. Grazas. Neste punto quixéramos facer algunhas apreciacións. Isto regulase por múltiples leis, pero a máis significativa de todas elas é a lei de reglamento de bases de régimen local. Esta lei, aparte da disposición adicional 27 da lei 31/2022 do 23 de decembro, que é a lei de presupostos xerais, di que os concellos de entre 1.000 a 5.000 habitantes, as aplicacións exclusivas, o tope máximo son 46.464,02 euros. Por lo tanto, vemos que as exclusivas este ano son para o alcalde 46.000 euros, casi no tope máximo, para o concelleiro delegado de Servizos e Obras Públicas 35.000 euros e para o concelleiro delegado de Facenda, entre outros, 35.000 euros. Por tanto, estes exclusivas son, digamos, o número máximo, o toque que di o artigo 75 ter para concellos de entre 3.000 a 10.000 habitantes. Non máis de 3 habitacións. O noso concello, digamos, ten
o número máximo que se pode ter. Non en cuantía máximo, case en ningún caso, pero si no número máximo de veces. Pasamos de ter no 2015 creo dúas, no 2016 2,70, no 2019 2,75 e este ano 3. Por tanto, o noso voto, nos pensamos que a dedicación teria que ser para o alcalde unha cuantía como esta está ben, pero unha única. Entón, o noso voto neste senso vai a ser en contra. Así tamén pensamos que a Xunta de Goberno, ao non ser un órgano imprescindible nun concello de menos de 5.000 veciños e veciñas, pensamos que non se debería cobrar se existe. En principio, outra cousa, que non hai asignación con cargo aos presupostos municipais aos dous grupos. Hai a posibilidade de que se paga, pero non hai especificado, ¿sí? Pero non consta nas fases de execución do orzamento, si que hai nas contidas. Pero non está, digamos, no que nos mandou. No, pero no se regula aquí, se regula en el presupuesto municipal, sí que hai unha atribución por grupo político. E canto era? Pues falo de memoria, pero creo que no caso de veciños, pensando na legislatura pasada, Sí. eran 800 euros fixos, 50 euros trimestrais fixos por componente e 800 variables según a justificación. Falo de memoria. Iso cada canto tempo se nos Todos os anos, eso vai nos Pero é trimestral ou é cada ano? É trimestral, pero hai que justificarlo. De mañá, se queres, mandoche o acordo que adotou o pleno cando se aprobaron os orzamentos. Pois neste punto non. Moi ben, moitas gracias. En todo caso, na aprobación dos presupostos que xa adiantamos que a intención é aprobarlos antes de que remate o ano, é tamén o momento de valorar esas partidas de asignación a grupos municipais que tamén é un tema que leva xa conxelado moitos anos e que se pode debatir sin problema. Ten a palabra o portavoz do grupo señor Iglesias. Pois, por parte do Grupo Municipal do Partido Popular non temos moito máis que engadir, simplemente puntualizar o que se dixo o señor secretario, que existe unha partida presupuestaria de asignación a grupos municipais, que está regulada nas bases de ejecución do presuposto e que hai que justificar todos os anos para poder recibirla. Entonces, sí que está recollida nas bases de ejecución. Moi ben, pois moitas gracias, señor Iglesias. Pasamos, por lo tanto, a votación deste punto número 5 da orde do día. Votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra, 8 votos a favor. Moi ben, pois pasamos ao punto número 6 da votación do día, organización do campeonato da Corporación Municipal 2023-2017, designación de representantes en organismos públicos ou institucións. A proposta de acordo designar como representantes no Consello Escolar ao titular Gonzalo Redondo Rendo, de suplente Manuel Fernández Munín. Punto segundo, designar como representante de Terras Compostela Ovidio Roleiro, suplente a Rosa Iglesias Gómez. Punto terceiro, designar como representante da Xunta de Compensación Saúi 2 de Selude, como titular Manuel Fernández Munín, como suplente a José Luis Mareque Simón. Cuarto, designar como representante da Fundación Refugio de Animais de Bando a titular Manuel Fernández Munín, suplente José Manuel Iglesias Gómez. Quinto, designar como membros da mesa de contratación presidenta Ángela Concelís e suplente Manuel Fernández Munín. Sexto, designar representante do Parlamento da Fundación Pedro Pérez, presidente Ovidio Roleiro, suplente José Manuel Iglesias Gómez, secretario interventor Bucal 1, Diego Estorán Rosende como concejero da parroquia, suplente Gonzalo Redondo como concejero de Educación, e Bucal segundo a designar polo Grupo Municipal de Veciños. Xa neste momento xa incorporamos e designar tamén o suplente por parte do Grupo Municipal
de veciños, o vocal que sería Ángeles Villacouto, alcaldesa pedánea de Ledesma, que se lleva sendo por varios anos, en cuanto a Álvaro González, alcalde pedáneo de Ledesma, que tamén se lleva sendo desde que se constituiu a Fundación Pedro Pérez, en un campín que director do CPI Antonio Cercoto. Sétimos, en presuito da súa designatura para o Concello, outorga os plazos de días hábiles para que veciños de Boqueixón designen ao segundo vocal e o suplente na Fundación Pedro Pérez. En a palabra o señor Eiris. Con respecto a este sexto punto, que nos chegou xa a unha pregunta, eu creo que o máis lógico é que se falase antes, e xa non teríamos aquí, digamos, para decidir quen é o que iba a debutar. Pero bueno, podemos falar entre nós e decir, pois, xa se votaba aquí. É dicir, nós imos a presentar a Ánxela de vocal, e de vocal suplente a entón, non sei se hai que presentarlo por escrito ou simplemente con isto xa queda. Queda constancia aquí e ya se vota vuestros nombramientos, vuestra propuesta de... Xa votamos, en todo caso de días. Vamos a parte más. Moi ben, por mientras que señor Iglesias, na palabra o señor Iglesias. Da nosa parte, nada que añadir, que se inclúa xa os membros de vecinos na fundación e que quedou todo tomado. Moi ben, porque gracias, señor Iglesias, pasamos ao punto... perdón, hai que votar. Pois votamos. Votos a favor. Apróbase por unanimidade o punto número 6. Bueno, pasamos ao punto número 7. Organización e funcionamento da Corporación Municipal, periodicidade das sesións plenarias. Bueno, aquí o procesamiento de continuidade, por lo tanto, a proposta de resolución de o siguiente. Primeiro, o pleno do Concello de Boqueixón terá sesión ordinaria con periodicidade bimensual no Salón de Plenos da Casa consistorial cada 2 meses, os meses de xaneiro, marzo, maio, xullo, setembro, novembro, o segundo mércores do mes, ás 25 horas da tarde. E o alcalde deberá cambiar o día e hora das sesións, así como suspenderlas en períodos festivos ou inhábiles, como Semana Santa, Nadal, ou outros se pospoña ou avanzar a súa realización dentro do mesmo mes, cando día que teña que ter lugar concurra nas circunstancias antes ditas. O primeiro pleno ordinario terá lugar sobre o último terá lugar no mes de xullo do ano curso. Na rata. Perfecto. Se vuelve a darlle conta deste acordo aos servicios municipais e publicar no boletín oficial da provincia. Tema para os señores, se queren facer alguna aportación. En este punto 7 simplemente era puntualizar ese algo, por nosa parte non. Moitas gracias, señor Iris. Tema para os señores Iglesias, do Grupo Municipal. Nada que añadir para nosa parte. Pues moitas gracias. Votamos, por tanto, este punto número 7. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos por o punto número 8 da orden do día, que vai sobre a constitución da Comisión Especial de Contas. Unha serie de antecedentes, consideracións técnicas e xurídicas e a proposta de resolución deste punto. Punto primeiro é crear a seguinte comisión informativa de carácter permanente que emitirá dictamen sobre os asuntos que se sinalan e teñen que someterse a decisión do pleno que se fixou. Comisión informativa especial de contas, asuntos sobre os que emitirá dictamen, son a aprobación da conta xeral e a aprobación do orzamento xeral do Concello. Segunda, a presidencia de todas as comisións que corresponderá ao alcalde, que poderá delegar a presidencia efectiva en calquer membro da comisión. Nos supostos de vacante, ausencia, enfermedade ou impedimento do presidente de cada unha das comisións permanentes, a presidencia será asumida polo membro titular do mesmo grupo político ao que pertenza o presidente, atendendo a orde do seu regulamento na respectiva comisión. A comisión estará integrada por 4 concelleiros, concelleras repartidos en función da representación dos distintos grupos políticos. Grupo Municipal do Partido Popular, 3 membros. Grupo Municipal de Veciños de Boqueixón, 1 membro. A designación concreta de cada comisión dos concelleiros que deberán formar parte da representación dos grupos políticos realizarase no plazo de 10 días hábiles de la adopción deste acordo. Os grupos políticos deberán designar suplentes indistintos
a un ou varios dos seus membros titulares polos suplentes. Terceiro, en función da comisión informativa o estudio do ditame previo dos asuntos que se someten á decisión do Pleno da Xunta de Goberno Local ou da Alcaldía referentes á aprobación da conta xeral e a aprobación do Orçamento Municipal. A efectos de control de seguimento a xestión dos órganos que anteriormente se fixo referencia, recoñece o dereito de todos os concelleiros membros da comisión informativa de poder consultar directo e personalmente os libros de decretos, os libros de actas da Xunta de Goberno Local que estarán custodiados como sempre na Secretaría de Intervención da Corporación Municipal. Cuarto, a comisión realizará reunións de acordo co réxime de sesións requerido para aprobar a conta xeral do Concello de Queixón e os seus orzamentos desenvolveránse no día e hora que acorde o alcalde e o presidente de cada comisión nos salón de plenos deste Concello. O seu funcionamento axustarase o previsto nos artigos 17 e 18 da Lei /40/2015 do 1 de outubro do réxime xurídico do sector público e supletoriamente polo que prevén os artigos 134 e 138 do Real Decreto 2568 de 1986 do 28 de outubro no que se aproba o regulamento de organización e funcionamento do réxime xurídico das entidades locais. Quinto, comunicar este acordo aos diferentes grupos municipais para debería saber que deberán designar os representantes en cada comisión notificándole por escrito ao secretario interventor da Corporación no plazo de 10 días hábiles a computar de graduación do presente acordo, quedando facultado ao señor alcalde para mediante decreto proceder ao seu nomeamento. Votamos entonces así y notifícase. Se notifica. Perfecto, muy bien. Si acaso lo defendes claro que vai formar parte, xa podemos adoptar Muy bien, pues tenga para os seguidores. Con respecto a este punto, se están ustedes de acordo con iso, xa podemos adoptar o acordo e xa non fai falta. Bueno, Si me permite aclarar una cosa. El tema de los suplentes, normalmente, que a vos, por ejemplo, os correspondería un suplente. Se suele poner como suplentes a todos os integrantes do grupo. Por qué? Porque pode pasar que o portavoz non poda estar, que o suplente, pois, por calquera cousa non poda, está enfermo, entón sempre hai máis marxe. É por iso. É o mesmo co equipo de goberno. Se van correlativamente suplentes os integrantes do equipo de goberno neste caso. Por nosa parte temos un máis simple, como son ustedes. En medio de portavoz, despois como suplente Marta, un como suplente con Sánchez. bueno, por muchas gracias, leíste una palabra para todo el grupo municipal, señor Iglesias. Pois, por nosa parte, por miña parte, como a atribución do alcalde, pois será o alcalde quen decida quen son os membros da Comisión Especial Informativa de Contas. Muy bien, pues nada, será comunicado de mañana para incorporar a clase. Bueno, muchas gracias. Votamos. Era un tipo Sí. Y nos quedamos. ¿Quieres incorporamos lo de mañana. Votamos, por lo tanto, punto número 8, constitución de la Comisión Especial de Contas. Votos a favor. Aprobase por unanimidade este punto número 8. Pasamos ao punto número 10, que é a constitución da Xunta de Goberno Local e proposta de acordo da Xunta de Goberno Local. O Pleno do Concello toma coñecemento do decreto da Alcaldía 392/2003 polo que se aproba a organización e funcionamento municipal no que a constitución da Xunta de Goberno Local refire tratando breve, perfecto. Están aquí os membros e estará integrada por o alcalde presidente, Rodrigo Rodeiro, primeiro tenente alcalde alcalde presidente da Xunta de Goberno Local, Rodrigo Rodeiro Tato, primeiro tenente alcalde Gonzalo Redondo Rendo, segundo tenente alcalde Diego Escrivá Consente e terceiro tenente alcalde Sonia Suárez Casal. Responder a presidencia ao alcalde do Concello e pouco máis, as competencias. Bueno, pues vamos a citar a Xunta de Goberno Local asumirá as
funcións de asistencia e asesoramento a esta alcaldía que lle atribuye directamente os artigos 22.3 da Lei 7/1985 e 53 do Real Decreto 1568 de 1976 do 28 de novembro, por lo que se aprova o Regulamento de Organización, Funcionamento e Gestión de Servicios Sanitarios Locais, así como as que se atribuyen directamente as leis e as bases de execución do presupuesto municipal de coordinación desta alcaldía asumirá as seguintes competencias. Primeiro, resolución dos expedientes urbanísticos en xeral, licencias de edificación, demolición, parcelación, segregación e demais actos de uso de solo, subsolo e comunicacións previas, así como a resolución de expedientes de proposición da legalidade dos sancionadores desta materia, non así a incoación e tramitación dos mesmos que se irá ser unha competencia da alcaldía. Punto número 2, resolución dos expedientes relativos ás licencias de apertura de establecementos fabrís, industriais ou comerciais de calquera índole. Igualmente será informada das comunicacións previas que presenten en materia de instalacións e implantación do exercicio de calquera actividade económica, empresarial, profesional, industrial ou comercial. Punto 3, resolución de licencias de primeira ocupación das edificacións. 4, aprobación das liquidacións de ICIO, impostos sobre construccións e instalacións de obras correspondentes ás licencias que se realicen. 5, aprobación de instrumentos de planeamento e desenvolvemento do planeamento xeral, non expresamente atribuídos ao pleno, así como a dos instrumentos de xestión urbanística e dos proxectos de urbanización. 6, aprobar e resolver os expedientes de contratación cando pola cuantía dos mesmos a zona de contratación sexa a alcaldía. Aprobar as certificacións de obras municipais, así como recoñecer as obrigas económicas derivadas das mesmas. 8, altas e baixas e cambios de titularidade dos titulares do abastecemento domiciliario de auga potable do enganche da rede de saneamento. 9, adxudicación de concesión sobre os bens da entidade local e adquisición de bens inmobles de dereitos suxeitos á legislación patrimonial que sexan competencia da alcaldía. 10, aprobación de proxectos de obras de servicios cando sexa competente para a súa contratación ou concesión ao alcalde estén previsto no orzamento. 11, aprobación da base reguladora das subvencións concedidas polo Concello en réxime de libre concurrencia no reparto das axudas de acordo con ditas bases e a aprobación da justificación correspondente. 4, nos acordos que se adopten por Xunta Gobernamental por delegación deberá ser repostar esta circunstancia de entenderase dictados pola alcaldía como titular da competencia originaria sendo inmediatamente executivos. Bueno, tengo un punto quinto e un punto sexto que será publicado na última sección da provincia, o reseño xurídico, bueno, pues, as normas de reais decretos e antigos sobre os que se do reseño xurídico desta declaración. Ten a palabra o portavoz de Vecinos de Montijo de la Antis. Gracias, señor alcalde. Con respecto a este punto número 9, a constitución da Xunta de Goberno Local, como xa dixemos previamente en concellos de menos de 5.000 habitantes, non é un órgano imprescindible e, por lo tanto, inmutable. Ben, aquí hai dous temas. Hai un decreto 392/2023 e un 391/2023 que sería o punto número 13. No decreto 392/2023 nombras el primeiro tenente de alcalde Gonzalo Rendo, segundo tenente de alcalde Diego e terceiro tenente de alcalde Sonia. No punto no decreto 391/2023 nombras primeiro tenente de alcalde Gonzalo, segundo tenente de alcalde Ángela, e terceiro tenente de alcalde Sonia e cuarto tenente de alcalde Diego. Sí, bueno, pues son os tenentes de alcalde, outros son os da Xunta. Sí. Cámbiase a orde dos tenentes de alcalde. Gonzalo, Diego, segundo e Sonia terceiro. Está bien. ¿Cuál es el? No entiendo el error. É dicir, no decreto 392, primeiro tenente de alcalde Gonzalo Redondo, segundo tenente de alcalde Diego e terceiro Sonia. Sí, está ben. No decreto 391, está Gonzalo primeiro, segundo Ángela, e terceiro Sonia e cuarto Diego. Pero pode ser un error de cortar e pegar. En todo caso, correcto é o que acabamos de citar. Gonzalo, perdón, primeiro tenente de alcalde, segundo Diego e terceiro Sonia. El 392 es
primer teniente de alcalde Gonzalo Rengo. Sí, ese es el que dijo ahora el alcalde. En el 391, primer teniente de alcalde Gonzalo. Sí, ese está. Segundo, Ah, Diego Esturao. Segundo, Diego Esturao. conmigo. Y tercero, Sonia Suárez Casal. Tercero, Sonia Suárez Casal. Eso no son unos datos. Los dos como máximo. Puede ser con mayor, con una versión anterior. Igual, sí, lo compruebo a ver, pero En todo caso, sería este es el correcto. exactamente, sí. Cambios de dentro de cada día. Sí, sí. E o orden sería Gonzalo, Diego, Sonia e Ángela. E Ángela, 4. Pero a Xunta de Goberno están 3. Eu como alcalde, máis o primeiro, segundo e terceiro. Bueno, pues despois enseño se quere onde está. Non sei, Sí, pode sí, ser sí, con unha sí. versión anterior. Bueno, pues moitas gracias, señor Iris, por parte do Grupo Popular de Navarra dos Iglesias. Nada, xa parece nesta proposta de acordo, tanto os membros e aclaradores que esa función como as competencias da Xunta de Goberno Local, o noso voto é ser favorable. Muchas gracias. Muchas gracias por tenemos, por lo tanto, a votación do punto número 9 do orden do día. Votos a favor. Votos en contra. 3 votos en contra. 8 a favor. Ben, pues pasamos ao punto número 10, que é o sorteo e designación dos presidentes, vocais e os seus suplentes nas mesas electorais do Concello de Boqueixón. Proposta de acordo que pudiera efectuar o sorteo do obxecto de designar os presidentes e vocais de cada mesa de Boqueixón, así como de suplentes para cada un dos membros das mesas, designar os membros das mesas electorais as persoas que resulten do sorteo que se efectúe, tercero, as persoas interesadas a súa designación no plazo de 3 días, advertíndolle que de conforme ao artigo 27.3 da Lei Orgánica 5/1985 do 9 de xuño do Consello Electoral Xeral, dispoñen dun plazo de 7 días para alegar ante o Xunta Electoral Nacional de Santiago a causa justificada e documentada que lles impida aceptar o cargo. Cuarto, comunicar esta con a Xunta Electoral Nacional de Santiago que autorizar o alcalde para resolver as incidencias que xurdan de designación dos membros da mesa. Acompañamos, por lo tanto, Anselmo Caí, que vai a proceder como é habitual para o sorteo das mesas electorais. Non, sería aí. Aí vai ser unha cosa así. Sí. Bueno, a aplicación é a de ser para a Diputación. En todo caso, estaría de fixarse, como conoceres en todas as parroquias portuguesas que hai algún membro da mesa que sea de conhecimento que xa non dificultado, pois, por agilizar no futuro, igual estaría ben, pois, algo cosa que iades comentar, pois, comentar e repites os sorteos, se están de acordo alguma cosa, pois. Bueno, número de eso, 1539, a titulación mínima que son para os, a partir de vocais e de grado escolar que ven sendo o grado 30 e a de presidentes a de 40, que de bachiller hai 14 suplentes, a parte dos oficiais, digamos que está ampliado a 14. Bueno, non sei se se quere, eu tomei nota dos electores que hai por cada mesa,
no xinasio do Forte hai 208, en Codeso 383, en Santa Baia Vigo 369, en Pumares 673, en Lamas 253, en Lestedo 850, en Campo Rapado 589 e en Ledesma 214. Entonces, en total, son os 3.539. Nos empezamos a sortear a do Forte. Bueno. Bueno, presidente Susana Fandiño Ben. Primer suplente de presidente Lourdes Pereiras Pérez. Segundo suplente de presidente Sandra Cristóbal Giadás. Primeiro vocal Orfelina Couto Liste. Primer suplente, primeiro vocal José Luis Vasco Escobar. Segundo suplente, primeiro vocal Fernando Ares Iglesias. Segundo vocal José Antonio Oliveira García. Primer suplente, segundo vocal Milagros Ferreiro Granja. Segundo suplente, segundo vocal Vicente Carrillo López. Bueno, Aquí estarían todo el resto de suplentes hasta los 14. vale, perfecto. Pues mira, mesa do que xo resto. Vamos ca mesa de Codeso. Sorteamos. Sí, sí. Pues presidente Julio Rodríguez García. Primer suplente de presidente Fernando López Sánchez. Segundo suplente de presidente Roberto Serto Alonso. Primeiro vocal Rosario Pérez Bragaña. Primer suplente, primeiro vocal Berta Couto Álvarez. Segundo suplente, primeiro vocal José Chouciño Posa. Segundo vocal Paula Grelo Ribadeo. Primer suplente, segundo vocal Félix Rodríguez de la Roca, perdón. E segundo suplente, o segundo vocal María Teresa López Sánchez. Félix Torre al revés. Perdón? De la Torre Roca. Félix, o primer De la suplente Torre Roca. Félix. No, Félix Torre de la Roca. De la Torre Roca. Ah, No, aí pon así, pero un pánica de la De la- No, pues no están así en el centro, porque todos los de la nunca estaban allí. No. Muy bien, pues venga. bueno, Listo. están ahí los suplentes todos. Muy bien. Vamos a mesa de Vigo. Sí. Presidente Elías Regos Vázquez. Primer suplente de presidente María del Carmen Iglesias Garabato. Segundo suplente de presidente María Míguez Martínez. Primeiro vocal Alfonso Regos Paderne. Primer suplente, primeiro vocal Belén Rodríguez Iglesias. Segundo suplente, primeiro vocal María Alicia Hilde García. Segundo vocal Borja Varela Ribeiro. Primer suplente, segundo vocal Vanessa Ferreiro Silva. Segundo suplente, segundo vocal Cristina Alonso Taboada. Sí. A de Sergude. Presidente Samuel Soto de Besa. Primer suplente de presidente Roberto Casal Mourinho. Segundo suplente de presidente Lucía Miranda Santas Marinas. Primeiro vocal María del Carmen Torres Cubero. Primer suplente, primeiro vocal José Luis Bagariño Regueiro. Segundo suplente, primeiro vocal Jesús Alfonso González Quintanas. Segundo vocal Adela Martínez Anín.
Primer suplente, segundo vocal, José Antonio González Rey. Segundo suplente, segundo vocal, Ana Belén Raviña Rubio. A segunda, a vocal, Sorteamos así. Sí. Presidente, José Alberto García Brea. Primer suplente, presidente, Purificación Rodríguez Otero. Segundo suplente, presidente, Beatriz Fernández Franqueiro. Primero vocal, Sabino Manuel Rodríguez. Primer suplente, primero vocal, Adrián Becerra Casal. Segundo suplente, primero vocal, María del Carmen García Boquete. Segundo vocal, Marco José Rivas Crisóstomo. Primer suplente, segundo vocal, Margarita Samín Pérez. Segundo suplente, segundo vocal, Katia Senín González. Vamos a la siguiente. Presidente, Miquel Vázquez Canaval. Primer suplente presidente, Julián Vázquez Canaval. Segundo suplente del presidente, Bruno Pardo Gil. Primero vocal, Juan José Francisco Pazos. Primer suplente, primero vocal, Alejandro Gómez Garazo. Segundo suplente, primero vocal, Luis Miguel Carrillo Freiría. Segundo vocal, Ana Iglesias Souza. Primer suplente, segundo vocal, Ana Lobato Botana. Segundo suplente, segundo vocal, María Crespo Cultrín. Vamos a de campo rapado. Sí. Presidente, Juan Neira Bogue. Primer suplente de presidente, Miriam Lourdes Neira Rodríguez. Segundo suplente de presidente, Pilar Rezo Redenso. Primero vocal, Javier Marcela García. Primer suplente, primero vocal, José Antonio Armada Ferreiro. Segundo suplente, primero vocal, Carmen Iglesias Reno. Segundo vocal, Maripaz Salgueiro Brea. Primer suplente, segundo vocal, José Maneque Couto. Segundo suplente, segundo vocal, Gonzalo Miguel Vives. Vamos, Ledesma. Sí. Presidente, José Rendo Laredo. Primer suplente de presidente, Miguel Ángel Pérez Pérez. Segundo suplente de presidente, María Isabel Rey Alonso. Primero vocal, Carla Gómez Iglesias. Primer suplente, primer vocal, María Mar Cao Rodríguez. Segundo suplente, primer vocal, Rafael Neira Asunto. Segundo vocal, Fátima Ares Carvajales. Primer suplente, segundo vocal, Miguel Ángel Esperante Lago. Segundo suplente, segundo vocal, Óscar Mosteiro Cerezo. Vai haber en algún sitio dúas mesas ou non? Só unha, non? Só admiten dúas mesas cando hai máis de 1000 electores e o que están hai separación entre os núcleos de 30 km por recordación. Se non, non admiten. E cando hai os 30 km, as mesas son separadas, non no mesmo lugar.
Pero voto para a próxima diputada. Non cambiaba un punto de... Para a próxima diputada, perfecto. Cambiou a normativa nese sentido, non tiñamos máis de amigo. Neste tema, máis lógico a xunta electoral. E xa nos dixeron que non hai iban a desdoblar. E que por cuestión de aforro de costes, agora subirase o número mínimo de electores a 1000. Para a mesa deste é complicado, porque son 350 censado, os mellores 700 votos a recontar e dá moito lío, pero non hai acción. De feito, tanto onde se acabaron as eleccións municipais, dan xesos esa posibilidade. Hai un segundo suplente na mesa de Coeso, que é o interno da presidente de Coeso. Todo. Digo que non vamos ver esa liga. Ese é un suplente, non sei se queda Bueno, para rematado o sorteo das mesas, que se corresponde ao punto número 10. A ordenaría consta de 3 puntos máis, o punto número 1. Punto número 11, que vamos dar conta, ¿no? Dar conta de dos decretos de alcaldía. O nombramiento e designación das consellerías da nova corporación do Goberno para o período 2023-2027 e a resolución, as áreas de Goberno da corporación quedan establecidas da seguinte maneira: a alcaldía, os asuntos que é a Secretaría Municipal, asuntos protocolarios, relacións institucionais, relacións coas comunidades residentes no exterior, para a promoción do Concello, persoal, ordenación urbanística e explotacións. Área de servicios e obras públicas, que levaría a política de vivenda, obras públicas, coordinación de investimentos e infraestructuras, programa de control e supervisión de consumos e suministración eléctrica, revisións de contadores, transporte metropolitano, abastecemento, saneamento e xestión do punto limpo e do servicio de lixo e concentracións parcelarias. Esta área, responsable da área de Manuel Fernández Moín. Área de Facenda, Servicios Xerais, Mantemento e Limpeza, que incluye o programa de mantemento de vías e camiños, peches e obras menores, servicio de limpeza viaria, viaduras, áreas recreativas, programa de mantemento de pistas forestais, programa de rotas, programa de limpeza e mantemento de edificios públicos, protección civil, seguridade cidadá, parques, xardís, protección ambiental, defensa contra incendios, xestión económica, control financiero, orzamento e xestión tributaria, que recae na persoa de José Manuel Iglesias, que además ten a función de portavoz do Grupo Municipal. Área de Servicios Sociais e Igualdade, atención á terceira idade, discapacidade, colectivos en risco de exclusión, coordinación dos programas de dependencia, cobertura das necesidades sociais básicas, políticas de igualdade social, coordinación do CIMI, política de igualdade de xénero, que recae na cuarta tenente de alcalde de Ángela Conde Ileis. Área de Cultura, Educación e Novas Tecnologías, que incluye promoción e a programación cultural, políticas de educación, xestión dos bloqueos culturales, implantación das novas tecnologías e dirección tecnolóxica, que recae no primeiro tenente de alcalde Gonzalo Redondo Rento. Área de Industria, Turismo e Desenvolvemento Local, que incluye parques empresariais, comercio, protección ao consumidor, feiras e promoción económica, programas formativos e desenvolvemento local, promoción e organización turística do Pico Sacro, de la Plata, Canteras, Las Antillas, Arenas da Ulla, protección do patrimonio histórico e artístico, desenvolvemento rural, agricultura, gandería, montes e industrias derivadas destes sectores, no concelleiro José Luis Mareque Simón, área 7 de deportes, de promoción deportiva, xestión das infraestructuras deportivas, coordinación das entidades deportivas do Concello, no segundo tenente alcalde, que Diego Esturao. E por último, área de participación cidadá, xuventude e voluntariado, que son os programas e políticas de xuventude e voluntariado juvenil que recaen na terceiro tenente alcalde, que é Sonia Suárez Casal. A conta desta resolución no seguinte pleno, que é o que estamos facendo neste momento. O punto número 12 do orde do día, tamén pode dar conta toma de razón do decreto 288/2023 do 22/6/2023, que
dixen no decreto anterior, que era o que lle corresponde a cada ano, por tanto, como xa yo engadín no decreto anterior, pasamos, por tanto, ao punto número 15, que tamén pode ser toma de razón do decreto 39/2023 e nomear os seguintes tenentes de alcalde con efectos dende o día seguinte a asignatura deste decreto, que o primeiro tenente de alcalde Gonzalo Redondo Rento, o segundo tenente de alcalde Diego Estrada Bosenda, terceiro tenente de alcalde Sonia Suárez Casal e cuarto tenente de alcalde Ángela Conde Leis. Sen haber máis asuntos que tratar, levantamos esta sesión ca única comentario, de que ao final de cada elección plenaria de todos os membros da corporación e tamén os servizos que atenden ao pleno municipal, pois apetece que estemos así unha cousa fora de pleno. Pois tomar un guiño, pois acostumbramos a... Había unha boa costumbre da legislatura anterior de